Boas, eu son María e teño 44 anos. Son xerocultora e son traballadora do Consorcio Galego de Igualdade e Benestar. Son unha dos centos de persoas que corre o risco de perder o seu posto de traballo. Isto fai que os traballadores e as traballadoras do Consorcio estemos a pasar por un momento profesional moi duro. A incerteza do futuro fainos pasar por momentos de moito malestar. Eu non entendo de leis, nin de dogas, nin de negociacións. Do que entendo é de loitar por os nosos postos de traballo. Aínda que estemos moi cansas e moi cansos, a folga sempre valerá a pena. O día 2 de xuño eu vou a Compostela. E ti? Aínda estás buscando razóns? Loita.